O presidente do Goberno desvincúlase da campaña que investiga a Audiencia Nacional e que presuntamente buscaba torpedear as causas abertas contra o seu círculo máis cercano. Di que nin apoiou a operación nin tiña coñecemento dela. Saúdos, moi boas tardes. Pedro Sánchez asegura que tampouco sabía das andanzas de Leire Díez, a suposta fontaneira do PSOE. Nunca he conocido ni nunca se me ha informado sobre las andanzas de la señora Leire Díez. Y si no se ha hecho es precisamente porque nunca las hubiera tolerado. O presunto impulsor das cloacas do PSOE, Santos Cerdán, dise inocente. O que fora home forte de Sánchez nega calquera delito. Cree que o obxectivo da investigación é destruir persoas. Alfonso Rueda cree que o de Leire Díez non é o último caso de corrupción e defende convocar eleccións para que os cidadáns decidan nas urnas. Ya está bien, ¿no?, que la gente hable y que venga un nuevo gobierno en España. O presidente galego coincide co asturiano en demandar máis infraestructuras no norte de España para atraer investimentos como o da chinesa SAIC en Ferrol e As Pontes. Un roubo acabou en traxedia en Ribeira, a vítima caeu ao chan durante o forcexo e acabou morrendo no hospital. O presunto autor do roubo acaba de ser detido. No lugar dos feitos aínda hai rastro do sangue. Tremendo susto que levaron esta mañá en pleno centro de Santiago cando un coche perdeu o control e invadiu a beirarrúa. Levou por diante dúas mulleres, dúas peregrinas portuguesas que tiveron que ser trasladadas ao hospital feridas graves. O condutor do vehículo, un home de idade avanzada, tamén foi trasladado ao Chus e agora investígase se puido sufrir un esvaecemento antes do sinistro. O Papa León XIV chega mañá a España a poucas horas da primeira visita dun pontífice ao noso país e en 15 anos ultímanse os preparativos para esta cita histórica. A Praza de Cibeles xa se transforma para acoller a misa central en Madrid a que poderían asistir preto de 2 millóns de persoas. Tamén avanzan os traballos na Sagrada Familia de Barcelona e nas Canarias, outra das paradas da viaxe de León XIV. E o Concello do Porriño móvese para conseguir que o Papa tamén visite a Vila Galega da que proceden os seus antepasados. Fixéronlle chegar a León XIV a carta coa invitación oficial pro próximo Ano Santo Xacobeo. Nos deportes, a selección española de fútbol emprendeu rumbo ao Mundial dende Galicia. A selección partiu esta mañá dende o aeroporto da Lavacolla rumbo a Nashville, nos Estados Unidos. O día 15 de xuño, España debutará na Copa do Mundo fronte á selección de Cabo Verde. As nubes volverán gañar terreo nas próximas horas. Chegan dende o Atlántico e anuncian a fronte que nos atravesará durante a noite. Será un cambio breve porque a fin de semana volverá a estar dominada polo anticiclón. Iso sí, coas temperaturas ademais subindo. Pedro Sánchez nega ser o número 1 do sumario do caso Leire e desmárcase da exmilitante socialista. Di que nunca toleraría este tipo de andanzas. Mi gobierno es un gobierno limpio, mi partido es un partido íntegro. Pedro Sánchez reafírmase e puntualiza. Yo no hago lo que a mí me hicieron. Desmárcase de Leire Díez. Nunca he conocido ni nunca se me ha informado sobre las andanzas de la señora Leire Díez. Y si no se ha hecho es precisamente porque nunca las hubiera tolerado. Avanza que o PSOE tomará medidas cando remate de estudar o sumario. Cuando ha habido causas judiciales en donde efectivamente ha habido una consistencia, el Partido Socialista ha actuado con total contundencia. Faino no día no que o xuiz Pedraz move ficha e reclama información financeira e tributaria de 6 contas do PSOE e da súa filial catalana, o PSC, dos anos 2024 e 2025. Sánchez pide deixar traballar a xustiza e acusa a PP e Vox de querer tombar o goberno con insidias. Sin ningún tipo de fundamento para impugnar la labor de un gobierno. O PP revólvese. El cabecilla de toda la corrupción socialista es Pedro Sánchez. Salgan del Palacio de la Moncloa y háganlo con las manos en alto. E mentres,
Os movementos nos arrabaldes de Ferraz non cesan. O exlíder de Madrid, Juan Lobato, súmase aos críticos que exixen un congreso extraordinario. Desde Moncloa pídenlle calma. Habrá procesos democráticos y por supuesto que cualquier compañera, que cualquier compañero podría optar a lo que deseara. Otra cosa es el apoyo que tenga. No seo do PSOE preocupa máis o custo que poden ter estes casos para os seus alcaldes e presidentes autonómicos. E o presidente quítalles un peso de enriba con este anuncio. Puedo garantizar, por activa y por pasiva, que no va a haber un superdomingo electoral. Pedro Sánchez apoiou ademais a directora da Garda Civil, que recoñece que sí se reuniu con Leire Díez, pero non para falar sobre nada da suposta trama. Tamén o ministro do Interior ratifica, por segundo día, o apoio á responsable da Garda Civil, Sabela. Marta, sí, desde aquí, desde o Ministerio do Interior e tamén, como acabamos de ver, desde Moncloa, seguen respaldando públicamente a directora da Garda Civil, aínda que sí que condicionan, hai un matiz, condicionan ese apoio a que Mercedes González poida seguir mantendo a súa versión de que sí, de que tivo dúas reunións con Leire Díez, pero que non falaron nada desa presunta trama de influir en causas judiciais en marcha contra o Partido Socialista. Di o ministro Grande Marlaska que se eso cambia, podería tamén cambiar a súa versión e a súa situación, pero de momento desde aquí, desde o Ministerio do Interior, non falan da posibilidade dun cese da que é a máxima responsable da Garda Civil, Mercedes González, que por certo está chamada, acaba de ser citada para comparecer este vindeiro xoves a partir das 10 da mañá na Comisión de Interior do Senado. Tras negalo en varias ocasións, Interior admite agora reunións entre Leire Díaz e a directora xeral da Garda Civil, Mercedes González. E á vez que Grande Marlaska descarta cesala, Pedro Sánchez respalda a máxima responsable da Benemérita. La confianza en la profesionalidad y la honestidad de la directora general de la Guardia Civil, de Mercedes González. Y por tanto, yo solamente puedo apoyar esas declaraciones. O primeiro contacto entre Leire Díaz e Mercedes González foi vía WhatsApp cando esta era delegada do Goberno en Madrid. Xa á fronte da Garda Civil tiveron un encontro nunha cafetería preto da Dirección Xeral. Pasados uns meses volven reunirse e Leire Díaz plantéxalle a Mercedes González se hai algunha posibilidade de que Rubén Villalba, comandante da Garda Civil, implicado no caso Coldo, se puidera reincorporar ao corpo. Y en ese momento, y me remito al comunicado, la directora da por cerrada la conversación y no tiene ninguna otra. Mercedes González, Santos Cerdán, a lista de contactos de Leire Díez é ampla entre os altos cargos do PSOE, tamén coa presidenta do partido, Cristina Narbona. As dúas intercambiaron mensaxes o día que Sánchez publicou a carta aos cidadáns. Díez dille a Narbona que hai que reconducir os ataques ao presidente. Narbona contestalle que xa llo contara a Cerdán. Hoxe é un dos nomes propios da actualidade política, pero hai apenas un ano, cando Leire Díez saltou á opinión pública, case ninguén recoñecía ningún vínculo con ela. Era maio de 2025 a primeira vez que escoitamos dela. Publícanse uns audios nos que aparece unha presunta operación para desacreditar o xefe do departamento da UCO que investigaba cuestións sensibles relacionadas co PSOE. Lo que tengas que tener de grinda, en un papel y un boli, ¿vale? Cuanto máis ruido haya, mejor. Ante a presión dos medios que xa se referían a ela como a fontaneira do PSOE, convocou unha conferencia de prensa, recoñeceu a autenticidade dos audios, pero dixo que se enmarcaban nunha investigación xornalística. Ni fontanera ni cobarde. Mi trabajo es mi trabajo y en ningún caso lo he llevado a cabo en nombre de nadie ni en representación de nadie. Unha intervención en que apareceu sorpresivamente Víctor de Aldama para exixirlle que contase a verdade. O PSOE sempre negou calquera vinculación coa trama Leire. Nadie le ha dado instrucciones en el PSOE para que... Por supuesto que no. Conozco a Leire como militante socialista. Si es verdad lo que se escucha, me parece absolutamente rechazable. ¿Ha trabajado la señora Leire Díez o realizó algún tipo de encargo para el Partido Socialista? Que me conste a mí, desde luego que no. Que me conste a mí, desde luego que no. O pouco de saltar o caso, Leire Díaz solicitou a baixa voluntaria como militante do PSOE. As voces do PSOE que atribúen a conspiracións os procesos abertos que lle afectan ao goberno seguen incomodando moito aos xuíces. A presidenta do Consello Xeral do Poder Xudicial reclama que rematen as presións sobre os maxistrados. Los jueces deben de ser protegidos de presiones o injerencias externas o de veladas o no tan veladas campañas de desprestigio.
Alfonso Rueda cree que a situación do goberno é insostible e insiste en que Pedro Sánchez debe convocar eleccións ante a sucesión de escándalos que afectan ao seu partido. No ha sido el último ejemplo, venían otros anteriores, lo que pasa es que cada escándalo tapa a los anteriores y lo malo es que los siguientes, porque seguro que habrá más, estamos viendo sumarios que se van levantando poco a poco, lo que hace evidente es que esto ya es insostenible. Ya está bien, ¿no?, que la gente hable y que venga un nuevo gobierno en España. Rueda estivo hoxe co presidente asturiano Adrián Barbón. Ambos os dous coinciden en pedir máis fondos e máis infraestructuras para Galicia e Asturias. É o segundo encontro entre os dous presidentes autonómicos en menos de 15 días. Rueda e Barbón concordan tamén no modelo de financiamento autonómico. Ana. Sí, na mesma semana en que o Goberno Central convocou as comunidades autónomas para falar bilateralmente da reforma do modelo de financiamento autonómico, Alfonso Rueda e Adrián Barbón defenden ademais coas mesmas palabras que o que é de todos debe negociarse entre todos. Os presidentes de Galicia e Asturias coinciden tamén en adiantar que se o Goberno non cambia os criterios votarán non a esa proposta porque remarcan a declaración de Santiago que asinaron no 2021, canda outras 6 comunidades autónomas de partidos políticos distintos segue plenamente vixente. Galicia e Asturias rexeitan a proposta sobre o modelo de financiamento do Goberno porque non atende reclamacións históricas das dúas comunidades como o custo dos servizos en poboacións dispersas. Nosotros nos quedamos de antepenúltimos en la financiación y se priman otros factores que están pidiendo otras comunidades autónomas, especialmente algunas que tienen mucho poder de influencia sobre el actual gobierno. Yo lo tengo muy claro. O hay modificaciones sustanciales en el sentido, por ejemplo, el envejecimiento, la orografía, la dispersión, cuestiones que a nosotros nos afectan y que estamos viendo que nos penalizan, o Asturias votará no. E ante o impacto das guerras e crises internacionais nas economías autonómicas, Barbón receita buscar máis mercados internacionais e impulsar novos sectores. Yo creo que la industria de defensa en este sentido es muy importante remarcarla. E Rueda defende garantir a autonomía enerxética apostando pola minería e renovables para atraer investimentos como o da multinacional chinesa SAIC. Si lo ha hecho es porque en medio de toda esta crisis ha visto que la estabilidad política y la apuesta con firmeza por lo que nos hace crecer es algo que seguramente les ha influido en la decisión de instalarse en Galicia. Como símbolo da unión entre Galicia e Asturias, os dous presidentes izaron xuntos a nova bandeira do Concello de Ribadeo. No medio da polémica polas investigacións xudiciais, o Goberno pon o foco nos presupostos do ano que ven, que quere empezar a negociar. Algúns socios, sen embargo, dan por morta a lexislatura. O Goberno busca poñer o foco na xestión e bota man das contas. O primeiro paso xa está en marcha coa publicación da orde ministerial no Boletín Oficial do Estado. As prioridades dos presupostos están definidas. Serán los presupuestos que contemplarán el mayor gasto social de nuestra historia. Serán los presupuestos que fijarán como principal prioridad el acceso a la vivienda. Arrinca a maquinaria presupostaria, pero a proba de fogo situarase no segundo semestre do ano co inicio do trámite parlamentario. O Goberno anuncia diálogo, pero terá que recompoñer o apoio dos socios de investidura. La legislatura, ha llegado a su fin. Nada más que no sea que el presidente Sánchez convoque elecciones. Nosotros hace un mes y medio ya se lo dijimos en la sesión de control. Pedro Sánchez tenta a PNV y a Junts. Tenemos iniciativas que son muy positivas tanto para Euskadi como para Cataluña. No solamente es la financiación autonómica, también es la quita de la deuda. O Goberno galego di que o Executivo discrimina a Galicia, cree que este anuncio é unha cortina de fume e reclama os cartos que se lla debedan a nosa comunidade. Investimentos moi importantes nas nosas infraestructuras, na nosa red viaria, na red de alta velocidade, outras infraestructuras importantes que son competencia da Administración Xeral do Estado que non se programan nin aparecen nos orzamentos porque simplemente non hai orzamentos. Os últimos presupostos xerais do Estado corresponden ao ano 2023 e foron aprobados na anterior legislatura. Hai novidades na investigación o alcalde de Monforte, José Tomé, por acoso sexual. A xuíza chama a declarar outras 5 mulleres e a defensa do político pide o arquivo da causa. A muller que denunciou o expresidente da Deputación de Lugo declarou o 20 de maio nos xulgados xunto a súa nai e unha amiga.
e ratificou as acusacións centradas en supostas ofertas laborais a cambio de sexo. E no seu relato apareceron os nomes de outras 5 mulleres que supostamente tamén sufrirían acoso por parte de Tomé. Por iso agora a xuíza tamén as chama a declarar como testemunhas. El sempre negou as acusacións e dixo que renunciaba a todos os cargos menos a alcaldía de Monforte para poder defenderse. Usted nunca manda ningún WhatsApp, ninguna broma, a ningún amigo, a ningún compañeiro. Bueno, pois o mismo que pode facer usted, pode facer calquera. Ahora, acosar, jamás. El aínda non declarou. O seu abogado recorreu ao auto xudicial e pediu o arquivo da causa. En primeira instancia, desestimaron a petición e seguen coas novas dilixencias, pero agora ten que pronunciarse a Audiencia Provincial. O caso aínda está en fase de instrución para determinar se chega ou non a xuízo. Quen recibiu unha boa nova dos tribunais é o alcalde de Barbadás, que fora denunciado por unha concelleira que entendía que non respectaran os seus dereitos laborais. A sentenza exculpa o rexedor. Xosé Carlos Valcárcel denuncia hoxe unha operación contra el orquestrada pola dirección do Partido Socialista de Galicia para tapar o caso de José Tomé. Aquí o único que houbo foi unha operación política, dirixida pola dirección ourensán e galega do PSDG, para desviar a atención sobre outro caso que estaba a ocorrer en Lugo, e concretamente en Lugo e en Monforte, relacionada co presidente da Deputación e, a súa vez, alcalde de Monforte. É sobre o que non se actuou ata que se fixo público a través dos medios de comunicación, e da cal a dirección do Partido Socialista en Galicia tiña coñecemento previo. A Unión Europea segue mirando cara ao leste e os Balcáns. Montenegro e Albania son os países que teñen máis avanzado o camiño para entrar no clube comunitario. Bruxelas tamén negocia coa maioría das antigas repúblicas yugoslavas que aínda están fora da Unión. O caso máis complexo é o de Kosovo, porque 5 Estados membros, entre eles España, non recoñecen a súa independencia. Máis lonxe quedan as aspiracións de outros países próximos a Rusia. Entre eles está Ucraína, cuxa adhesión segue sendo unha aposta estratégica para Bruxelas. A última ampliación da Unión Europea tivo lugar en 2013, cando entrou precisamente outro país dos Balcáns, Croacia. 13 anos despois, Bruxelas apúrase a buscar novos socios pro club. A union that is more secure. Para facerse máis segura. And it will not be complete without the Western Balkans. E non estaría completa sen os Balcáns occidentais, di a presidenta da Comisión. España es favorable a la ampliación. Son 5 os países candidatos á adhesión. O anfitrión deste cumio é o que máis camiño avanzou. Montenegro is ready to take the final step. Montenegro está listo para dar o último paso. Tamén Albania está preto da meta, aínda que o seu primeiro ministro tira de sorna. Hai 3 cousas que non se poden predicir. God, sex and the EU. Deus, o sexo e a Unión Europea. Ante a impaciencia, President Macron e ich haben einen konkreten Vorschlag. Merz e Macron, Alemanha e Francia puxeron sobre a mesa unha proposta concreta, a integración gradual. España apoia esta vía. ¿Por qué no ir incorporándoles gradualmente, como es, por ejemplo, en el acceso al mercado interior? A idea é que empecen a participar da Unión antes de culminar a súa adhesión formal. No Líbano seguen os ataques a pesar do alto fogo acordado. O fogo cruzado entre Israel e Hezbollah deixa hoxe 12 feridos. O grupo terrorista exixe a retirada do exército hebreo do país para aplicar o alto fogo. Galicia non se entende sen Abrilat, nin Abrilat sen Galicia. Son palabras da ministra de Defensa, Margarita Robles, na súa visita hoxe á base de Pontevedra. Robles felicitou tamén os integrantes de Abrilat pola celebración do seu 60 aniversario e tamén polo gran traballo feito durante as celebracións do Día das Forzas Armadas. En Cuba, Estados Unidos impón novas sancións contra o presidente, familiares de Raúl Castro e as Forzas Armadas. Unhas medidas que a administración Trump adopta baixo a acusación de que Cuba leva anos patrocinando e apoiando grupos terroristas. The country is starving and it's got no energy, it's got no oil, it's got no money, it's got nothing. Sen combustible, sen luz, sen auga, Cuba está en situación crítica tras o bloqueo enerxético imposto por Washington, pero os cubanos na illa rexeitan a eventual intervención estadounidense. Libre, soberano y justo. Remata afirmando que os cubanos resistirán á arremetida imperial.
Unhas intencións que Donald Trump non agocha, asegura que a intervención é inminente para forzar un cambio político e económico na illa. A nicely run country that can feed its people. Look, it's a failed nation. En canto a arreglo de Irán, di, a súa seguinte parada será ese país. Hai en marcha unha recollida de firmas para que o Goberno rescate a AP9 e sexa dunha vez de balde pros usuarios, Demetrio. Sí, baixo o lema AP9 nosa e de balde iníciase esta campaña de recollida de asinaturas en horizonte. Ese objetivo, como ben acabas de apuntar, exixir o rescate desta infraestructura, ya sea a gratuidade. Ao mesmo tempo, os responsables desta campaña insisten en pedir a paralización, que se frenen xa eses aumentos, esas subas das peaxes anuais que consideran abusivas, xa que no horizonte está esa gratuidade a que se aspira e esta é unha infraestructura imprescindible para o país. Nesa idea do rescate da autoestrada poñen o foco dende o Partido Popular. Defenden o traspaso a Galicia, pero con fondos para poder abaratala. Que ese acordo fraudulento sobre a transferencia da AP9 a Galicia, protagonizada polos sempre cómplices Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista de Galicia, os que, por certo, continúan sen dar explicacións, sen pedir disculpas, nin presentar dimisións pola súa incapacidade manifesta. Stellantis busca ata 300 traballadores para a súa fábrica de Vigo. Non é imprescindible experiencia previa. Mar. O prazo está aberto para se anotar si lles interesa no link Operarios Operarias Produción Stellantis Vigo. Ata 300 postos son necesarios en quenda, sobre todo de noites e fins de semana. O proceso de selección comezará axiña e a multinacional busca perfis responsables, implicados, con interés en emprender nun sector que concentra máis do 12% do emprego industrial en Galicia, unha boa oportunidade, pois, para se incorporar ao mercado laboral. Que traballo farán? Pois son postos dentro das liñas de produción, é dicir, van participar na montaxe dos vehículos que o grupo fabrica aquí en Vigo. Non é precisa experiencia previa en todos os postos, pero sí que se valorará formación de grau medio ou superior nalgunhas das categorías ofertadas. En cualquiera das partes necesitas sempre personal, en todos os sectores. Tamén o sector do turismo está en pleno proceso de captación de empregados pro verán. Buscan 30.000 traballadores. Galicia afronta un verán de alta actividade turística con máis visitantes e co reto de atopar persoal suficiente. A hostalería emprega uns 80.000 traballadores e prevé máis de 30.000 contratos, aínda que cada ano quedan postos sen cubrir. A Ribeira Sacra, principal destino do interior galego en crecemento, precisa reforzar servizos en todos os ámbitos turísticos. Da cociña e do que a atención é mesa na hostelería, como recibir os visitantes en adegas e facer esas visitas guiadas ou oficinas de turismo que necesitan tamén ese persoal. Entre as causas que explican estas dificultades están os horarios e a falta de conciliación, un aspecto no que o sector asegura que se están producindo melloras. Unha falta de vivenda, por exemplo, que tamén é algo generalizado, afecta que podamos atraer a eses profesionais para traballar no sector. Cada día a conciliación é máis fácil, cada día os horarios son máis reducidos. A campaña de verán é unha oportunidade para o turismo galego, pero tamén un reto para cubrir persoal, e o sector pide adaptar hábitos de ocio como adiantar as ceas. Dende o Partido Socialista urxen a Xunta a mediar para que os gandeiros saian ben parados das negociacións dos contratos do leite que teñen que asinar este verán. Estamos con precios máis baixos que outras comunidades, o precio medio en España está en torno aos 49 céntimos, no País Vasco se cobra 10 céntimos máis e o que nos estén vendo, lles parecerá impensable que se pague o leite a 0,46 céntimos, a 46 céntimos, e sin embargo no lineal dos supermercados este por riba do euro, non? Segue a polémica polos erros nos exames de acceso á universidade. Dende a Consellería de Educación reclaman un papel activo nesas probas que agora organizan só as universidades para evitar que se repitan problemas como os desta semana. O exame de debuxo técnico de Galicia revisan hoxe expertas como esta. A Xunta tamén quere revisar o procedemento. Educación pide participar na preparación da PAU. Os criterios de datas, criterios tamén de como poder facer algún tipo de control ou seguimento dos exámenes, ter
unha parte, ter unha maior presencia, unha maior participación. Porque agora só un pequeno grupo de persoas prepara as probas e só un profesor elabora e revisa cada exame. Este é un sistema altamente restritivo que ven como reacción ao que pasou no ano 92 e o que se busca é buscar a confidencialidade absoluta das probas. Alumnos e familias piden cambios e responsabilidades pola xestión da PAU. Tamén hai unha reclamación oficial impulsada por varios profesores. Non podo entender como non hubo un plan B, non podo entender como non se propuxo unha segunda proba para todos aqueles alumnos voluntarios o xoves pola tarde e non podo entender como se manda a imprimir uns exames con fallos. Os responsables desta proba son quen son. Quen as diseña, quen as evalúa, quen as corrixe e quen as organiza non é a Xunta de Galicia. Eu levo un ano inteiro preparando os meus alumnos e botar por terra un ano inteiro, así de claro. Os efectos dos erros saberánse cando saian as notas. A Ciuga promete unha corrección flexible. En Ribeira estamos pendentes da decisión do xuíz sobre o home detido pola morte dun veciño. A agresión ocorreu o 24 de maio durante un roubo e a vítima pasou varios días no hospital, debaténdose entre a vida e a morte. Todo apunta a un golpe casual. Subindo estas escaleiras da iglesia, que ven un yonqui, que eran dous, pero ven un especificamente que lle tirou do bolsiño que levaba cruzado, de atrás adiante, tiroulle do bolso e o chico caeu para atrás e golpeou a cabeza. Que acabou sendo mortal. 12 días despois ainda se pode ver a mancha do sangue ao pé do banco onde caeu. Quedou paralizada unha parte da cabeza e outra que lle iba ben, pero xa a pouco xa morreu, pobre. Foi un domingo á noite contra as 11 sen apenas testemunhas na rúa. Encontrou unha amiga aí tirado e foron a pedir axuda, que se estaban desangrando aí a un bar. A vítima morreu 5 días despois no hospital. As cámaras de seguridade da zona axudaron a dar co suposto agresor, un toxicómano con antecedentes que saiu hai pouco do cárcere. Un máis, comentan os veciños. Moitísimo, e outros que lle tiran do bolso ás señoras maiores, que as tiran, levan o bolso. Tampouco a vítima de 60 anos tiña unha vida amable. Quizáis por iso a morte do pibe, como coñecían na vila, pasou case desapercibida. Na illa de Arousa, a Garda Civil investiga o que puido ser un posible altercado violento. A alerta deuna un veciño que asegurou que escoitara un disparo na zona de Testos. Con todos, os axentes desprazados ao lugar non atoparon indicios do sucedido. Iria. Si este veciño avisou pouco antes das 8 da mañá donte a Garda Civil, que se presentou rapidamente nesta zona céntrica do barrio Testos, na illa de Arousa. Estiveron investigando durante varias horas, pero o certo é que non atoparon rastro algún, nin do tiro, nin da arma, nin dos implicados nunha suposta pelexa previa da que falan algunhas fontes. Semella que todo quedou nunha falsa alarma que mantivo en vilo os veciños da illa. Así é todo, os axentes da Garda Civil manteñen aberta esta investigación por si nas próximas horas puideran aparecer pistas que axuden a esclarecer este suceso. Confírmase como crime machista o da muller que foi atopada morta na súa casa de Málaga. Tiña 51 anos e faleceu dun disparo da súa exparella. O home suicidouse. A vítima non estaba inscrita no sistema Biogen. En Tui foi detido un home que buscaba a Interpol por un crime no Brasil. Ten 30 anos e está en prisión á espera de que o extraditen a ese país. E tamén está desarticulada unha rede que se dedicaba ao roubo de cobre por toda España. Hai 39 arrestados que levaban a Romanía o cobre para vendelo alí. Unha estafa clásica volve ás rúas galegas e a Policía Nacional advirte de que xa apareceron varios afectados, sobre todo persoas maiores, polo que acaban de lanzar unha alerta. Falamos do calote do Tocomocho. En que consiste, Mercedes? Si un calote clásico que volve estar de actualidade, o estafador aborda a vítima cun billete de lotería supostamente premiado e di que non pode cobralo por algún motivo urxente. Aparece un segundo implicado que confirma que o boleto ten premio e quere comprarlo. E aí cando o primeiro estafador ofrece a vítima a cambio de cartos ou xoias por un valor inferior ao presunto premio. Finalmente marchan cos cartos e a persoa enganada queda cun boleto sen premio. A policía alerta de que o calote está circulando en Galicia e pide avisar ou intervir no caso de ver esta situación, o perfil das persoas estafadas e de xente de avanzada idade e que vai soa pola rúa.
A policía investiga as causas de que un vehículo irrumpira nunha beirarrúa de Santiago esta mañá e levará por diante dúas mulleres. Dolores. Foi a primeira hora da mañá nesta rúa Rosalía de Castro de Santiago nun momento de tráfico intenso. Un vehículo saiu da rúa e bateu, atropelou dúas mozas duns 30 anos. Son dúas mulleres portuguesas que remataban o camiño de Santiago. As dúas tiveron que ser trasladadas ao Hospital de Santiago e unha delas está máis grave. Tamén o condutor do vehículo tivo que ser atendido no Hospital Clínico de Santiago cun ataque de ansiedade. No seu percorrido, o vehículo levou por diante un semáforo que a esta hora os operarios intentan repoñer por un novo porque quedou inservible para que así poida regular o paso de peóns. Eran alrededor das 9:15 da mañá cando unha chamada advirte a policía local que un coche invadira a beirarrúa e atropelara varias persoas. Os veciños, testemuñas do sucedido, foron os primeiros en auxiliar as mulleres. Eu estaba atendendo un cliente e vimos como se aceleraba un coche moitísimo, empezaba así a dar bandazos pola carretera adiante hasta que chegou a petar contra o edificio, iba así como para atrás, así como se perdera o sentido, unha cousa rara. Eran dúas peregrinas portuguesas que estaban a realizar o camiño de Santiago e o pronóstico ainda que sea reservado, unha deles pode ser que vaya grave ao hospital. A investigación policial determinará que provocou a saída da vía do condutor. O condutor, en principio, sufriu un ataque de ansiedade, persoa de avanzada idade, 80 e pico anos, e, bueno, incidir un pouco na importancia dos psicotécnicos para revisar as condicións psicofísicas dos condutores para que non pasen este tipo de cousas. Esta rúa, Rosalía de Castro de Santiago, é unha das principais vías de entrada e saída ao centro da cidade. Soporta un tráfico intenso que tivo que ser desviado durante 3/4 de hora. En Pontevedra, o descoido dun condutor rematou cun coche na ría. Aparcarono na rampa do Peirao e esqueceu polo freo de man. No rescate axudaron os mergulladores de Salvamento Marítimo. Un susto moi grande. Eu estaba tomando café con unha amiga e sentín bum, bum. E despois dixemos como trona. E dixo, ai non. E mirou para fora e sale unha hoguera, pero moi negra, moi rara. Como a familia desta veciña e outras 4 que non saben cando poderán volver ao seu piso no edificio que se incendiou en Ribadeo. As secuelas do lume e do fume son ben patentes no edificio que ardeu a tarde deste mércores no centro de Ribadeo. O incendio desatouse nos baixos e afectou sobre todo a zona de maquinaria e o almacén dunha imprenta. De entrada, desaloxaron todas as vivendas de arredor. Moitos puderon retornar ao cabo dunhas horas, pero os 5 veciños do inmoble seguen fora. O de 5 pisos non volveron aínda, non se sabe cando volven. Non poderán, porque iso creo que parte das vivendas que está moi mala. Os bombeiros de Barreiros confirmaron esta mañá que o seguimento do incendio se dá por rematado, pero non se vai poder facer vida no edificio ata que o determine o arquitecto municipal. Quedou todo o que os locales precintados para que non tuveran acceso naide. Entre tanto, os veciños dos inmobles lindeiros afánanse en ir quitando as pegadas do incendio das súas vivendas. E a limpiar porque vamos al auga e non sei as aguas que cambiei xa. Pero vamos, que isto estaba tremendo ayer, Había carboncillo por todas partes. E agora vou ir dar parto seguro, claro, lógicamente, porque a pintura eu penso que van ter que pintar. Pero fíjate como está por algún sitio, Cristo está bien. Alzo la mirada, alzo la mirada. Son imaxes dunha misión levada a cabo por unha axente especial recrutada polo Concello do Porriño. Ángeles, aproveitando que o Papa recibía hai 2 días no Vaticano a Asociación Discamino, da que forma parte, entregoulle un agasallo que representa a terra que está vinculado familiarmente. O Papa xa ten a nosa invitación, un trozo de pedra do Porriño, un trozo do noso corazón. Conforme descubriu o arquiveiro da Catedral de Tui, as orixes da nai de León XIV están dende hai 4 séculos na parroquia porriñesa de San Salvador de Torneiros. Así que todo esforzo é pouco para tentar que o Papa visite a terra dos seus antepasados. Soster nas mans un anaco do Porriño pode axudar. Un regalo para usted de los orígenes de su madre. Es de las canteras de Porriño. Gustó mucho la cara, como de impresión. Y le repetí otra vez, es que es los orígenes de su mamá, que le hizo ilusión. Misión cumprida, agora a pelota está no tellado do Papa. No Porriño creen que o ano santo do ano que ven sería unha boa ocasión para que León XIV se reencontre coas súas orixes.
A visita do Papa León XIV a España obrigou a preparar un importante e complexo dispositivo para garantir a seguridade do pontífice. Aínda que non se detectaron ameazas inminentes, en cada unha das 4 cidades que vai visitar activarase na véspera o máximo nivel de alerta. Todo está listo para recibir este sábado o Papa León XIV, unha visita que obrigou a poñer en marcha un enorme dispositivo de seguridade que mobilizará máis de 23.000 axentes. A propia figura do Papa como xefe de Estado e da Igrexa Católica, o carácter masivo dos actos nos que participará e o ámbito xeográfico da actuación con 4 cidades a visitar supoñen un reto enorme. Sabemos que estos dispositivos pueden pasar muchas cosas, nunca se puede prever todo. Preveemos lo máximo posible y sobre todo tenemos mecanismos de respuesta para que si surge algo, incluso algo que no pensamos que puede surgir, por lo menos tener capacidades para responder, ¿no? O desafío logístico da visita é aínda maior ao incluir Canarias como parte do percorrido. 1 millar de policías nacionais chegarán ao arquipélago en avión e por mar os vehículos que utilizarán durante a visita papal. Y aparte el Ejército del Aire nos ha colaborado desplazando los vehículos de mayor tonelaje para también desplazarlos a Gran Canaria y a Tenerife. En cada unha das 4 cidades que visitará León XIV, o dispositivo de seguridade activarase no seu máximo nivel 24 horas antes da chegada do pontífice. Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe, con 3 destinos principais: Madrid, con 3 grandes eventos, a benvida no Palacio Real, a Santa Misa na Praza de Cibeles e a procesión do Corpus. Barcelona, co acto central da Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia e a bendición da Torre de Xesucristo. Illas Canarias, coa celebración da Santa Misa nas Palmas e Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle na Televisión de Galicia. Os trens turísticos de Galicia comezan unha nova quenda de viaxes con saídas á Ruta dos Faros, á Ribeira Sacra ou á Ruta dos Mosteiros. Alberto. Esta é unha das 13 rutas turísticas en tren impulsadas por Turismo de Galicia Renfe para a nosa comunidade no presente verán. Concretamente parte daqui da estación intermodal de Ourense todos os sábados cara a Ribeira Sacra, con 2 opcións, unha a través do río Miño e outra a través do río Sil. Inclúe gastronomía e tamén, obviamente, paisaxe e visitas guiadas por un prezo de 50 euros. E nos marchamos xa agora. Indignante de todo, o pan, porque o pan ten que vir coa comida que me estás dicindo, está toda a vida os galegos, Os recargos en bares e restaurantes volven estar no centro da polémica e xa non tanto polo pan, que xa estamos afeitos. Desta volta, a indignación xurdiu despois de que unha parella tivera que pagar un suplemento por ter os seus fillos pequenos sentados á mesa. Ocupaban espazo no local sen facer ningunha consumición. Resulta cando menos curioso que nun restaurante cobren un suplemento por levar pequenos que non consomen ou mesmo polo espazo que ocupa un carriño de bebé. Non é habitual, pero sucede. E basta que alguén comparta a súa experiencia para provocar un incendio de indignación, sobre todo nas redes sociais. Excesivo e denunciable, A mí me parecería un abuso. Iría unha vez, non volvería, porque eu creo que, vamos a ver, hai que ter un pouco de civismo, non todos somos personas, todos tivemos nenos, todos fomos nenos. Muchas veces te ponen el pan sin preguntártelo siquiera y luego te pasan la cuenta y ves que te han cobrado el extra de pan. É como cobrar por un hielo, sabes, tampouco non o vexo normal. O pan, o xeo, o uso de cuberto ou mesmo a lavandería son conceptos que empezan a ser habituais, outros sorprenden máis. 2,5 euros por la tasa turística o algo así. Que me extrañó, dije, coño, pues, es raro que lo cobren en un hotel, pero en un restaurante se me hizo un poco raro. Os cobros abusivos en hostalería son motivo de moitas denuncias, sobre todo se non se fan con transparencia. Al final, tes que advertilo, e tes que velo, non podes cobrar a posteriori. Te lo tienen que informar y tú ya decides si te sientas o no te sientas en ese sitio. E esta mañá deronlles a benvida no Hospital de Santiago os 123 residentes que se incorporan nesta área sanitaria. Son case 700 en toda Galicia. Arrancan xa a súa formación en cada especialidade. Escoitaron algún consello para esta nova etapa que inician. Son os residentes que se incorporan á área sanitaria de Santiago Barbanza, que estrea prazas en inmunoloxía en urxencias. Y sí, estoy muy contenta de haber elegido inmuno. Cuando bien queda por urxencias, vamos, de cabeza.
Como a elas, ata 123 residentes arrancan a súa formación especializada aquí. Van a ser 4 anos moi intensos e, sen dúbida, vamos, moi proveitosos. E o reto despois desa formación, reter ese talento. Queremos formar os mellores, ¿no? Pois estes mellores, por suposto, se queden así. E así estamos a facer, ¿no? Estamos ahora intentando retener a toda a xente que está acabando, ¿no? E, insisto, as condicións laborais dos residentes en Galicia van a mellorar, además, ¿no? En Galicia formaránse este ano máis residentes que nunca. Son 682 entre médicos, enfermeiras, psicólogos e farmacéuticos. A Xunta conta con aprobar a final de ano a primeira lei contra a violencia digital, unha norma pioneira en España e Europa. Polo tanto, nós queremos poñerlle freo formando a todos os profesionais, pero tamén sensibilizando e concienciando as xeracións máis novas dos riscos que supón o uso das novas tecnoloxías. Falamos 30 segundos do tempo, fíxense, tarde xeitosa, pero con trampa. Notaremos primeiro a incidencia do vento, como ven xa, con avisos no litoral primeiro, despois en terra a última hora, nesas comarcas da costa galega. E ollo que se achega unha borrasca que pode deixar algunha chuvia a última hora do día e, sobre todo, durante a próxima madrugada. É certo que, agás no litoral, as temperaturas están un pouco máis agradables que as destes días, podemos chegar aos 25 en Ourense, o que non cambia, como sempre. Despois da información deportiva contámolo todo. E venres remata a semana e tamén para ti, Loli. Sí, primeiro de nada queremos agradecer todo o agarimo que estamos a recibir dos telespectadores, pero tamén dos nosos convidados. Por certo, que xa temos preparadas as dúas butacas para o home e a muller que hoxe veñen ao programa en busca de compañía para rematar coa súa soidade. Acaban de crear unha nova sobremesa. Chámase Cor un só corazón en latín. E leva galleta de manteiga, rechea de crema de limón e marmelada de amorodo. Está bañada en chocolate branco e leva ata o escudo do Vaticano. Con esa bolacha, con esa sobremesa, marchamos. Lembren, iso sí, que mañá a partir das 10:15 comeza a programación especial da Televisión de Galicia para seguir cada detalle da histórica visita de León XIV a España. Ata mañá.